Neste vídeo vouvos falar da procedencia dos produtos que se consomen concretamente na miña casa. Comezamos cos lácteos. O leite é da marca blanca do Mercadona Hacendado. Esta, concretamente, é dunha empresa de León. Os iogures tamén son da marca Hacendado, pero desta vez proceden dunha empresa de Cuenca. A manteiga, da marca Terra Nostra, é portuguesa. O queixo é da marca Entre Pinares, de Valladolid. Por último, a nata para cociñar é da marca galega Feiraco. Dos 5 produtos lácteos, estes 4 son os non galegos. A alternativa galega a estes poderían ser da marca Feiraco ou Clesa, por exemplo. Imos cos doces. O chocolate da marca Fincarré provén de Alemaña. A alternativa galega a este produto podería ser da marca de chocolates Chocomiño. As galletas son da marca Gullón, de Palencia. A alternativa galega podería ser as galletas da marca Biscuits Galicia. O azucre é portugués, da marca Sidul. A alternativa galega podería ser da marca Como Azúcar. A marmelada, de marca Eroski, provén de Navarra. A alternativa galega podería ser da marca Bolalla. No apartado das conservas temos o atún da marca Hacendado, que provén dunha empresa coruñesa. Aínda así, outra marca galega pode ser a empresa de conservas Cortizo. O seguinte punto son os embutidos. Tanto o xamón York como o fuet son, aínda que son da marca branca Hacendado, proveñen da empresa Casa Tarradellas, en Barcelona. A marca galega que pode sustituílos pode ser a empresa Torre de Núñez. O seguinte produto é o aceite de oliva, do que por desgraza non dispoño da botella, pero é da marca Coipe, procedente de Córdoba. A marca galega que pode sustituíla sería, por exemplo, a marca Abril ou Olivar de Moura. Para rematar, o apartado das bebidas. Por un lado temos a auga de Sousas, que é de aquí de Verín, o viño ourensán Nove Queipos e, finalmente, a cervexa Steinburg, cuxa sustituta galega pode ser a coñecida Estrela Galicia. Dos 16 produtos dos que falei, só 4 son galegos. Isto quere decir que o 75% dos produtos que se consomen nesta casa son foráneos e só 25 procedentes de Galicia.